En canto ao dispositivo de tráfico, como é habitual, estará cortada a rúa principal onde se vai celebrar o desfile. Habilitaránse zonas de aparcamento para autobuses xunto aos dous centros comerciais e suprimirase un carril de circulación dende a Avenida de Madrid hasta Xosé Cuíña, tamén para que poidan aparcar os buses. Si se circulará en sentido ascendente de cara a Ourense, pero manteremos o carril da dereita para aparcar tamén autobuses. E a xente que veña dende Ourense para entrar en Alín terá que entrar polo agro de Alín de Arriba e dar a volta, digamos, por Eroski, para que nos entendamos. O Concello non prevé que se produzan problemas para o aparcamento de turismos, pese a que este ano estará pechado o Parking Europa, con capacidade para 500 prazas. Segundo argumentou a concelleira, o espazo verase compensado coa zona do Regueiriño, con prácticamente a mesma capacidade.